A colección Merlín. Este libro trata de un neno, Román, que gusta ya moito cociñar. O día do seu cumpleanos, que é o día dos defuntos, pois lle pide aos seus pais un curso de cociña. Os seus pais non teñen unha economía demasiado boa, entón non sabe se lle van poder regalar ese curso. De repente recibe unha sorpresa e chega allí un extraño paquete. O que nos gustou moito deste libro foi que contén receitas. Por exemplo, unha receita esta contén debuxos en cor. E un debuxo este, cando encontra o paquete, a contraportada esta. E ademais fala da morte, pero sen ser moi brusco. É un libro para nenos entre 9 e 11 anos, e tamén para máis adultos, que é moi entretido e moi fácil de ler tamén. É moi divertido. Eu chamo-me Martina. Eu chamo-me Inés. E hoxe imos falar deste libro chamado O Poder de Amabel. Está escrito por unha autora que se chama Erika Esmoris, da editorial Sushi Books. O libro trata dunha nena chamada Amabel que cree que toda a súa familia ten superpoderes. E por iso fai cosas tan inteligentes como saltar dun tellado ou envenenar pombas. O libro é moi fácil de ler, non ten ilustracións, pero ten así algunhas cousas como a lista de poderes que cree que Amabel podería ter. Ten algunhas cartas ou, por exemplo, unha nota que é moi fácil de ler, é bastante curto. A mí me parece un libro moi divertido e moi interesante. Eu recomendo a moita xente porque é un libro que está moi ben. E, bueno, recomendo que o lean porque está moi ben para todas as edades. Este é o libro de 13 anos de Branca, escrito por Agustín Fernández Paz. A portada moi sinxela, xa que só aparece unha fotografía de Branca, o seu título, que gañou o premio EDB a literatura juvenil, o seu escritor e a súa editorial Rodeiro. A contraportada é moi característica porque en vez de estar o resumo do libro se abriu a biografía de Agustín Fernández Paz. Naceu en Vilalba, en Lugo, deu clases en Vigo, cidade onde vive. Este libro vai de que Branca, unha nena que ten hepatite, ten que estar moito tempo na súa cama. Por tanto, tiña moito tempo libre. Se salta o seu cumpleano, o seu aniversario, lle regalan en este un álbum. Ela vai completando e vai contando as historias de cada fotografía. As personaxes desta novela son Branca, que é a protagonista, Raquel, a mellor amiga de Branca. Tamén está Ana, que é a nena que lle regalou o álbum de fotos. Lois, o neno que lle gusta a Branca. Dani, o irmá pequeno de Branca. Está a Víbora, que é a profesora de matemáticas. Tomando a Víbora porque colle o veneno e só dá aos nenos e nenas da clase. Recomendo vos este link.
Hola, eu son Manuel. Eu son Dani e vamos a falar de Ameaza na Antártida. A colección en Berlín e editorial Xerais. O ilustrador é Miguel Anxo Prado. E o autor é Ramón Caride. Ramón Caride é licenciado en Bioloxía e profesor. Ademais, obtivo moitos premios polo libro Perigo Vegetal, que tamén fixo moi famoso este escritor. Este libro ten unha temática de ciencia ficción e futurista e vai de dous irmáns, Said e Sheila, que viven nun muíño e son orfos. Descobren uns peixes mortos no río e ali empeza unha gran aventura cun multimillonario e unha bomba que ameaza a todo o mundo. Nesta aventura, Said enamórase de Irina, a filla do multimillonario. Este libro parece moi interesante, xa que é moi orixinal e ten fotografías bastante bonitas. Bueno, moi, moi interesante. Hoxe, nolas tres, vamos a falar sobre o libro de Un estreno no vento, de Ledicia Costas. Ledicia Costas naceu en Vigo un día de verán, é filla de dous creadores de soños, di que escribe desde que ten memoria. O seu primeiro libro como poeta é Xardín de Inverno. Nos coñecémola ben porque estivo con nos no Comándole e no Lendo Contigo, ensinounos a súa peculiar maneira de falar ao revés. Este libro, pois, trata de o seu protagonista, chamase Miguel, é un adolescente que leva unha vida un tanto complicada. Debido a unha morte na súa familia, ten que convivir co seu curmán, chamado Abel, que ten problemas psíquicos e físicos. Coñece a unha rapaza que se chama Reina, que é xitana. Enamórase e leva a grandes problemas cos amigos. É unha longa historia, con un tráxico final, é moi interesante. Este é un dos meus libros favoritos porque é un libro que empezas a ler e tens que acabalo porque nunca te imaginas o que pode pasar. Está tan ben contado que parece que ti estás dentro da historia. Eu recomendo a todos. Detrás dunha porta, un planeta por descubrir. Medusas aboiando nun mar profundo. Na noite de San Xoán. Unha amiga conselleira. Unha vista ao infinito. O corazón de Xúpiter. Escrito por unha xogadora profesional de petanca que sabe falar do revés. Ledicia Costas. Isla é unha nena que se muda de cidade e ten que comezar un novo instituto. Adi coñete a Vara, súa nova mellor amiga, e a Anxo, un amigo co que establecerá unha gran amizade. Isla ten unha gran afición pola astronomía e baixo o nome virtual de Casiopea fala con Xúpiter. E Carballo vai facer a vida imposible. As longas conversas con Xúpiter fixeron que Isla se enamorase del. Decidiron quedar na noite de San Xoán e foi allí cando, despois de despedirse de Mar, cruzou aquela porta. A súa vida estaba a piques de cambiar para sempre. Eu son Alma e recomendo vos este libro porque creo que, ademais de ser moi entretido, representa algúns comportamentos pouco cuidadosos que poden dar lugar a unha mala situación. Eu chamo Mantía e recomendo este libro a todos os adolescentes e, sobre todo, aos que usan as redes sociais. E vamos a presentar este libro chamado Mentiras con mayúsculas. Bueno, empezaremos por uns pequenos datos. A súa autora é Care Santos. O seu precio é dun módico 9,95€. Editorial Rodeira. Interesante sobre a escritora que naceu en Mataró, en Barcelona,
Cari Santos con este libro que gañou o premio EDB de Literatura Xuvenil. Traballou de xornalista. E agora pasaremos a un pequeno resumen levado a cabo por Dani. Non os destriparemos o final. Trata de Xenia, que é unha rapaza que ten unha vida normal, saca boas notas, pero enamórase. Oh, amor. Dun rapaz con link en internet. E isto, pois, vai llevar bastantes problemas. Gustoume moito e podería decirse que a partir de 10 anos o pode ler perfectamente. Eu, como lector e amante dos libros, recoméndoche iste, tanto se te gusta ler, historias de medo, de amor, de todo. Diga. Pois, isto é todo por hoxe. Dani non me deixou decidir nada máis, así que... Segundo mal. A ver... Chao.